Bos días, xente do redor. Hoxe a miña lembranza desde Trevinca irá dedicada a un dos colaboradores máis fieis que ten o noso proxecto cultural, cuxa actividade principal é a de o nobre arte da viticultura, creando unhas impresionantes obras artísticas que, aínda sendo perecedoiras pois se consumen con placer, o que resulta imperecedoiro é o recordo de degustalas. Trátase, sen dúbida, dun dos piares de nós a xente do redor. Juan Manuel Casares Gándara non só dedica a súa sensibilidade á creación de excelentes caldos, senón que tamén regala ca súa exquisita sensibilidade uns preciosos relatos á nosa revista, a unha pequena parte do que el chama retallos de pasión. Poñerei hoxe voz esperando que o leades na súa totalidade no número 9 da nosa revista. Retallos. O home repasou o álbum de fotos que tiña con ela. Eran retallos dunha vida plena e vivida intensamente. Representaban a constatación de que nalgún momento da súa vida foi feliz. Mentres esculcaba aqueles retratos, lembrou cada momento vivido ao seu carón, cada bico, cada loumiño, cada insinuación cargada de sensualidade, cada discusión terminada en tregua e posterior negociación con concesións mutuas, desenvolvida no espacio neutral de 2 por 2 metros. Podería estar toda a noite lembrando escenas de amor que xustificaban os anos demasiados que tardei en atopala, pensou facendo esforzos por non chorar. A pesar dos seus esforzos, unha bágoa furtiva percorreu segura e certeira a fázula do home mentras pechaba o álbum con todo cuidado e introducíao nunha bolsa de tea perfumada con lavanda para asegurarse de que os momentos de maior melancolía supoñería un billete para pasear tranquilo e libre pola eternidade do seu recordo. Gracias, Juan Manuel.